aínda que ainda estamos nunha situación delicada, aínda que estando agora vendo a clasificación xa é outro xeito, non? Xa parece que respiramos un pouquiño mellor. Con Castro Santos, o Pontevedra acadou unha firmeza defensiva descoñecida ata o momento. Só lle queda ter máis pegada arriba. Un lanzamento traveseiro de Sergio Castaño abriu o derbi. E o Deportivo B atopou mediada a primeira metade a súa grande ocasión cando Raúl apareceu moi preto da área pequena. Se algo ten este Pontevedra é eficacia nas accións a balón parado. Gol de Dani Pendín no minuto 28. Tamén contra o Xetafe B, na estrea de Castro Santos, o gol da vitoria naceu nunha acción a balón parado, daquela un córner. O segundo gol do Pontevedra mata a emoción do derbi. Foi aos 10 minutos da segunda metade. Penalti de Jona, por man, e lanzamento de Igor, 2-0. Con moita xuventude e castigado polas baixas, o Deportivo B non atopou solucións. Hoy veníamos con muchísimas bajas. Hemos tenido que buscar soluciones de urgencia durante todo el partido. Hemos tenido que intentar utilizar todas las armas que teníamos para poder hacer daño, pero no podíamos y nos faltaban elementos. Castro Santos laiou que o Pontevedra non marcase máis goles, pero o seu equipo, con 2 vitorias seguidas, dá un salto cara arriba na clasificación. Segue ante penúltimo Deportivo B, suma 5 xornadas en vencer.